Buenas tardes y bienvenidos a este acto de presentación de la revista ECEOMO, correspondiente al año 25, y al procesionario de la Semana Santa de Ferrol. En primer lugar, quiero saludaros a los que componen la mesa presidencial, de izquierda a derecha, el almirante jefe del Arsenal, Gonzalo Villar, el presidente de la Junta de Cofradías, César Carreño, alcalde de nuestra ciudad, José Manuel Rey, delegada territorial de la Xunta en Ferrol, Martina Neiros, y la diputada de Industria, Empleo, Política Demográfica y Medio Ambiente de la Diputación de La Coruña, Rosa Ana García López. Bienvenidos y gracias por estar aquí. Esas cuatro personas que forman la mesa junto a nuestro presidente son representantes de instituciones que contribuyen de manera destacada al desarrollo y la preservación de nuestras tradiciones en general y de nuestra Semana Santa en particular. También saludo a los hermanos mayores que hoy nos acompañan de las 5 cofradías, José, de la presidenta de la Cofradía de Dolores,
Antonio, presidente de la Cofradía de Santo Entierro, José Ramón, presidente de la Cofradía de las Angustias, José, presidente de la Cofradía de la Soledad, y Elena, hermana mayor de la Cofradía de Merced. También nos acompaña Lola, que es la vocal de la Junta de Cofradías, y Cándido, que es nuestro conciliario, y el que les habla, Fernando, el secretario. Nos acompaña también el teniente de alcalde, Javier Díaz, la portavoz del Grupo Popular, María del Carmen Pirtain, la concejala de Turismo, María del Carmen García, concejala de Educación, Patricia Cons, y el concejal del Grupo Socialista, Germán Costoya. Nos acompaña también el general de la Fuerza de Protección y su señora, y todos ustedes. Sean todos bienvenidos a este acto y a todos los que nos siguen por las redes sociales de la Junta, que se está dando en directo a través del streaming. Ya queda menos para la próxima Semana Santa. Ya presentamos el cartel allá por el mes de enero. Lo hicimos primero en Ferrol, nuestra ciudad, como hacemos siempre, y después lo llevamos a la Feria de Turismo Internacional de Madrid, a Fitur, donde también lo presentamos dentro de lo que el Ayuntamiento tenía la presentación. Y hoy nos toca estar aquí para presentar la revista ECEOMO y el procesionario de esta Semana Santa. En cuanto a este último, al procesionario, decirles que tiene algún pequeño error en cuanto a algún recorrido, porque para poder meterlo en imprenta, que nos lo imprime la Diputación de La Coruña, hoy representada aquí por Rosa, necesitamos tenerlo en el mes de diciembre. Y después de ese mes, alguna cofradía, por circunstancias diversas, tuvieron que cambiar algún recorrido o algún horario. Pedimos disculpas por ello, ya va a estar corregido en las redes sociales, en la página web, pero el de papel que tienen ustedes en la mano, ahí no hubo tiempo a corregirlo. Cedo la palabra a César Carreño, presidente de la Junta de Cofradías, que va a ser el que nos exponga muy por encima la revista y el procesionario de este año. Moitas grazas. Boas tardes a todas e todos. É un placer poder acompañarvos hoxe na presentación dunha nova edición da revista ECEOMO que un ano máis nos convida a entrar na Semana Santa de Ferrol dende unha mirada ampla, patrimonial, histórica, artística, relixiosa e tamén profundamente humana. Desde o ano 2001, esta revista consolidouse como unha ferramenta de divulgación, reflexión e memoria, e tamén como un espazo onde conviven a investigación rigorosa, o relato vital e a emoción colectiva. Este número de 2025 é unha mostra máis dese equilibrio entre forma e fondo, entre palabra e sentimento. Abrimos esta edición cun artigo do arquitecto José Romero, que nos guía pola segunda fase das obras de rehabilitación da Igrexa de Dolores, que o día 11 abrirá as súas portas. Non é só unha descripción técnica, é unha viaxe ao sustrato material e simbólico do templo. Descubrimentos como o pavimento orixinal do século XVIII ou a sepultura de Ventura Taxonera revelan unha historia que levaba tempo agardando a ser contada. Pola súa banda, Mario Valdivieso lévanos á historia da Capela da Mercé, desde o voto de Chanteiro ata a súa construción moderna en 1926. O seu artigo é un bo exemplo de como combinar fontes documentais e perspectiva histórica cunha narrativa amena e chea de contexto local. A revista tamén é un espazo para a memoria emocional. Justo Javier Brotóns Casal ofrece unha homenaxe íntima ao seu pai, don Justo Brotón Rei, cofrade fundamental na historia recente da Semana Santa ferrolá. A súa testemuña, ademais do valor afectivo, achega unha documentación valiosa sobre a fundación da Irmandade do ECEOMO. Nesta liña de recuperar trayectorias esenciais, Antón Iñé Fernández dedícalle un estudo monográfico ao escultor Xosé Rivas Fernández, que desenvolveu boa parte da súa obra en Galicia e deixou a súa pegada en numerosas imaxes da zona de Ferrol, como pode ser o Cristo Redentor da Cofraría da Mercé. A análise que fai Niñé da súa técnica, do seu taller e da súa descendencia
é unha contribución notable ao estudo da imaxinería galega do século XX. No artigo de Benito Méndez Fernández, titulado As 7 palabras de Cristo na cruz e o medo a morrer e a vivir, atopamos unha reflexión teolóxica, pero tamén moi persoal, sobre o sentido da paixón na experiencia humana. Trátase dun texto que pone en diálogo a tradición cristiá coas incertezas da vida contemporánea, sen dogmatismos, pero con fondura. A música é outro protagonista deste número. Alejandro García París reconstrúe os 40 anos da banda de cornetas, gaitas e tambores da Cofraría das Angustias. O artigo é unha homenaxe sentida, pero tamén unha crónica minuciosa dun proxecto musical que naceu da vontade de acompañar, de darlle corpo sonoro ás emocións da Semana Santa ferrolá. Non estamos a falar simplemente dunha agrupación musical. Estamos a falar dun espazo formativo, comunitario e emocional que marcou xeracións enteiras de mozos e mozas. Moitos deles entraron sendo nenos e saíron adultos, e no medio aprenderon valores como a disciplina, o compañeirismo, o respeto polos símbolos e, sobre todo, a importancia do grupo por riba da individualidade. Complementa esta visión Fernando do Pico Blanco, cun artigo que nos leva ao século XVII para explorar o papel da música, as danzas e os xogos na antiga cofraría de San Roque. A lectura do artigo ofrece unha perspectiva moi enriquecedora sobre como se vivía nas celebracións religiosas na tradición galega, máis alá do actual formato procesional. Marta Fernández Corral achega a súa contribución nesta edición coa paixón dos invisibles, que pon o foco nas persoas que sosteñen a Semana Santa dende atrás, os que preparan, cosen, montan e desmontan. É un artigo cargado de humanidade e que nos convida a ampliar o noso concepto de protagonista e que serviu de pregón da Semana Santa 2024. Un pregón que pecha a revista e que transmite cunha linguaxe próxima e sensible a vivencia persoal e comunitaria destas datas en Ferrol. Por último, paga a pena destacar a elección da imaxe de portada, unha fotografía do paso do crucifixo da antiga cofraría das benditas ánimas do purgatorio, hoxe custodiado pola Irmandade do Santo Enterro. É unha imaxe que resume, en certo modo, o espírito desta edición: recoñecemento ao pasado, continuidade no presente e unha forte carga simbólica. Exceomo 2025 é, en resumo, unha publicación que combina voces diversas nun relato común. Un proxecto colectivo que documenta, interpreta e celebra a Semana Santa de Ferrol con coidado, respeto e afecto. Agardo que a súa lectura sexa tan enriquecedora como a súa construción foi para quen a fixeron posible. E, sobre todo, que vos anime a mirar con novos ollos e con máis conciencia todo o que vivimos nestes días. E foi o discurso máis longo que botei na miña vida. Moitas grazas. Tiene la palabra la representante de la Diputación da Coruña. Almirante, presidente da Xunta de Cofradías, alcalde de Ferrol, delegada territorial da Xunta de Galicia en Ferrol, membros das distintas cofradías, autoridades e todos os asistentes. Boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, moitas gracias por contar coa Diputación da Coruña para a celebración deste evento que se celebra xa ás portas da Semana Santa e que é un evento que, sin dúbida, conforma xa boa parte da identidade de Ferrol. Falar da Semana Santa de Ferrol é falar de tradición, de emoción, de solemnidade, de fervor relixioso, pero tamén é falar de cultura, de arte e de identidade colectiva. Só así, a través desta mestura, se pode entender
unha celebración tan singular e que xa ten un recoñecemento universal de máis dunha década de festa de interés turístico internacional. Ao longo de máis de 400 anos de tradición, a Semana Santa convertiu a Ferrol nunha fiestra no que amosar o seu encanto e a súa beleza. Non é casualidade que teñamos nestes días pois o maior índice de ocupación hoteleira, falábamolo antes, non só en Ferrol, sino en toda a comarca. Tamén as rúas se enchen de xente, moita dela pois de fora daqui, de outras nacionalidades, e tamén o impacto económico que acada pois preto dos 40 millóns de euros. A Semana Santa de Ferrol é unha tradición que se mantén tamén gracias, por suposto, ao traballo incansable das 5 cofradías que a conforman e que, bueno, temos aquí, garanten un programa pois cheo de procesións con emoción e moi apaixoantes. Para a Diputación da Coruña, bueno, non podemos deixar de sentirnos orgullosos de contar con un evento desta magnitude e tan singular e que se celebre na nosa provincia. Así que, bueno, además de apoialo de xeito institucional, apoiámolo tamén na súa difusión, como comentaba antes o secretario, facendo na imprenta provincial pois o cartel, a revista e o procesionario, con intención de que sean de calidade, pero tamén de que cheguen a todas esas persoas que viven estes días con devoción. Quero rematar recalcando a vontade da Deputación da Coruña de seguir colaborando, por suposto, con estas cofradías, de darlles os meus parabéns de antemán polo seu traballo este ano, que sin dúbida será outra vez un éxito, esperemos que o tempo nos acompañe, pero non só polo traballo que fan na Semana Santa, sino tamén polo labor social que fan axudando os colectivos máis desfavorecidos. Así que moitas gracias. Tiene la palabra la delegada territorial de la Xunta en Ferrol, Martina Neiros. Bueno, pois moi boa tarde, saudar ao alcalde de Ferrol, ao presidente da Junta General, almirante, deputada provincial, presidentes e hermanos maiores das cofradías, en fin, de autoridades e demais amigos e amigas que nos acompañades hoxe neste acto. Un ano máis neste acto de presentación da revista Ecceomo e do procesionario que dá continuidade como eses actos inaugurais que celebramos antes da Semana Grande, antes da Semana Santa. Hai pouco máis de 2 meses celebrábamos ese acto de presentación do cartel e hoxe vemos ese cartel xa en portada da revista. Falamos da revista e do procesionario e creo que hai que decir que son moito máis que meras publicacións. Son testemunhas escritas do que é a Semana Santa, son publicacións que recollen a esencia do que é a Semana Santa, que recolle o traballo incansable das cofradías e, sobre todo, ese fervor de todos os que participan ano tras ano nesta Semana Santa. A través destas páxinas, das páxinas destas dúas publicacións, coñecemos máis en profundidade, como destacaba César, o presidente da Junta, coñecemos máis en profundidade a Semana Santa, revivimos a emoción e tamén nos permite coñecer moito máis ese patrimonio, ese fantástico patrimonio artístico, cultural e relixioso que vai vencellado a Semana Santa. Dende a Xunta de Galicia, a través de Turismo de Galicia, queremos aproveitar esta ocasión para reafirmar o compromiso do Goberno galego coa Semana Santa ferrolana, con este evento de interés turístico internacional e que é un alicerce fundamental do desenvolvemento turístico de Ferrol. Aquí estamos moitas administracións e creo que é un bo exemplo do que é a Semana Santa, a unión tamén das administracións, o Concello, a Deputación, a Xunta de Galicia, a unión entre as administracións e o tecido social. Ese é o camiño que temos que recorrer para seguir fortalecendo esa marca turística de Ferrol
como parte integrante tamén da marca Galicia. Para rematar, eu simplemente quixera aproveitar este momento para dar as gracias. En primeiro lugar, a dar as gracias a todos os que fixeron posible esta revista, aos fotógrafos, aos redactores, aos colaboradores, e, sobre todo, gracias, como non pode ser de outro xeito, ás cofradías e á Junta General polo seu traballo, pola súa dedicación durante todo o ano e durante moitos anos que levan facendo. Gracias por deixar que os ferroláns nos sintamos orgullosos cada ano, cando chega a Semana Santa, orgullosos desta celebración que é tradición, que é paixón, que é historia, que é cultura e, sobre todo, tamén, hai que dicilo, é un motor de dinamización social e de dinamización económica. Gracias por manter viva unha tradición de máis de 4 séculos e gracias porque siga sendo un referente da identidade dos ferroláns e creo que tamén podemos dicir de toda Galicia. Así que remato con ese viva Ferrol e viva a Semana Santa. Tiene la palabra José Manuel Rey Varela, alcalde de Ferrol. Amigos e amigas da Semana Santa ferrolá, é un honor participar unha vez máis en representación de todos os ferrolás na presentación da revista e do procesionario da nosa Semana Santa. Unha celebración que, sen lugar a dúbidas, é o evento máis importante da nosa cidade, reunindo cada ano a miles de persoas que desexan vivir e coñecer a que para nós é a Semana Santa máis importante de España. Temos orgullo de contar coa declaración de interese internacional dende hai 11 anos, pero durante máis de 400 anos a Semana Santa en Ferrol viu como a paixón e a devoción transmitíase de xeración en xeración. É un momento que une a toda a cidade, un tempo de gozar de contrastes, de beleza inigualable e de profundos sentimentos de fe e devoción. Comezamos o Domingo de Ramos cunha das procesións máis populares e tradicionais da nosa cidade, como é a da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, máis coñecida como a Borriquita. A praza de Amboaxe a rebosar, sobre todo a rebosar de nenos e nenas que son o futuro da nosa cidade. É premonitorio de como estarán as rúas ata o Domingo de Resurrección. 5 confradías recorrerán a cidade acompañando as imaxes, que en riba de maxestuosos tronos serán bailadas polos cofrades ao ritmo da música das bandas. A presentación da revista e do procesionario é, sen lugar a dúbidas, un sinal de que apenas quedan 2 semanas para que a cidade se encha de vida, de cofrades, de música, das cores das flores e do aroma a incienso. Grazas á revista que hoxe presentamos, lucirá a Igrexa de Dolores tras unha intensa rehabilitación na que nos empeñamos o obispo e máis eu e moita outra xente e que poderemos disfrutar, como se decía aquí, xa na próxima semana. Podemos dicir que 7 días nos quedan para ese evento tan importante. Recuperamos unha xoia patrimonial e histórica da nosa cidade, pero tamén recuperamos moitos sentimentos, non? Creo que o sentimento dos ferrolás era que a Iglesia de Dolores tiña que volver a abrir e lucir dunha maneira excepcional, non? Podemos repasar a arquitectura relixiosa na revista de Xosé Rivas. Podemos repasar os grupos escultóricos da Iglesia da Merced ou da Catedral de San Xiao, da man de Antón Niñé. Lembrando, como se dixo aquí, a Justo Brotóns, un importante historiador da nosa Semana Santa. Polo tanto, parabéns
a todos os que participaron nesta revista que ven a recoller a historia da Semana Santa dos últimos anos. Parabéns á banda de cornetas, de gaitas e tambores da Cofradía das Angustias, que este ano cumpre 40 anos. O teólogo Benito Méndez, que fala das 7 palabras de Cristo na cruz, os documentos de Fernando do Pico Blanco e tamén o inesquecible pregón do ano pasado de Marta Corral. Por lo tanto, queridos amigos, estamos preparados para una nueva Semana Santa. Una Semana Santa que se supere día a día. Dicen que esta semana ha sido muy importante para Ferrol. Comenzábamos con un consello de la Xunta de Galicia en la universidad. Está aquí la vicerrectora, que además acoge un congreso importantísimo este fin de semana, donde viene gente a Ferrol de toda España. Seguía esta semana importante, esta mañana, con el almirante, firmábamos también un convenio importantísimo para que Ferrol ganara unas parcelas importantes para poder desarrollar ese proyecto de abrir Ferrol al mar. Por lo tanto, esta fue una semana muy intensa y una semana, creo que muy importante para Ferrol, pero nada al lado de la Semana Santa. Por lo tanto, todos tenemos que estar en el día a día, pero también sabiendo que lo más importante de Ferrol en todo el año es la Semana Santa. Porque la Semana Santa es sentimiento de lo que es esta ciudad. Esta ciudad, cuando estamos juntos, cuando trabajamos unidos, puede marcarse los retos más importantes. Y desde luego la coordinadora, las 5 cofradías, cada uno de los cofrades, todos los que participan en la Semana Santa, hacen realidad esta gran semana. Por lo tanto, yo auguro, después de que César Carreño me haya dicho que vamos a tener el mejor tiempo en esta Semana Santa, creo que me has dicho que todos los días van a ser como este, y que, por lo tanto, ya digo, es lo que ya coronará esta semana, que tiene que ser espectacular, como lo es nuestra ciudad. Por lo tanto, muchísimas gracias. Como decía la delegada, viva la Semana Santa de Ferrol y viva Ferrol. No iros, vamos a 5 minutitos para recoger un poquito esto y para el pequeño concierto que va a interpretar la banda Gotaga. Entonces, bueno, esto... No, lo saco yo. Bien, fue rápido, ¿eh? Un momentito, me dicen los del streaming que hay que parar un momentito. Tienen que mover ahí alguna cámara. Es que son muchos, entonces necesitan espacio. Bueno, creo que ya... Sí. Bien. En nuestra Semana Santa confluyen muchas cosas. Entre ellas cabe destacar de una manera especial el capítulo de bandas y agrupaciones musicales,
que ponen la música a nuestros desfiles procesionales. Estas formaciones se ensayan todo el año para que cuando llegue el momento de actuar lo hagan de una manera espléndida. Es un trabajo callado, que no se ve, pero que cuando sale la procesión y se escuchan los sonidos de sus instrumentos, se puede valorar el muchísimo trabajo que hay detrás. Siempre intentan mejorar lo que tienen y cada año intentan estrenar alguna o algunas marchas nuevas. Este es el caso de la banda que nos acompaña hoy, la banda Cotaga. Hoy nos va a dar un pequeño concierto y que estrenará, como no podía ser de otra manera, una marcha en el día de hoy. Van a interpretar la Salve de Juan José Martín Martín, Marcha de Brañes de Suaku Amieva y como estreno en el día de hoy, Señor de una devoción de Francisco José Ortiz Morón. A mí no me queda más que agradecer nuevamente a todos los que habéis venido hoy aquí y con todos vosotros la banda Cotaga.
Forza, forza.